te levar pois onde temos que estar hoxe, que é nese récord do que saben moi ben no Carballiño, que é conseguir facer a tapa máis grande de polvo do mundo. E vexo que xa están en plena faena, así que temos que ir hasta ali en directo. A ver, o ano pasado picaron 590 kilos en 10 minutos. Iván, cando comezaron, xa os vemos picando, cantos kilos pican e canto lles queda para cada o récord? Pois agora mesmo estamos en pleno procedimento para tratar de bater este récord por 15ª vez. Estamos falando do prato de polvo máis grande do mundo e aquí os pulpeiros e pulpeiras de Carballiño pois son os especialistas neso. O límite, o sexa, o desexable son 600 kilos en 10 minutos. Empezou ás 8:03 cun pequeno retraso e xa están en pleno traballo. Quería falar aquí coa compañeira Cristina. Cristina, como vai isto? Vai ben, eu creo que o vamos lograr. Vadelo lograr, sí? Sí, hai que ser optimistas. Non sei quen dicía por aí que vai a cousa con un pouco de retraso. No, vamos ben. No, eu creo que vamos ben. Eu penso que pola cantidad de polvo que hai no plato que vamos ben. Home, se non son os pulpeiros e pulpeiras de Carballiño de Arcos desta zona, que lo fará? Ninguén, Cristina, moitas gracias. Este foi un reto que comezou hai 15 anos, esta 15ª edición, e hai 15 anos, no 2010, foi un plato de pouco máis de 2 metros e 120 kilos, máis ou menos. Agora, o plato son 5 metros e 37 e 600 kilos. Ano pasado, 590. Paco, Silvia, como vai a cousa? Ben, ben. Aquí xa acabando. Quédannos 45 segundos. 45 segundos, Vamos, estamos rematando. Madriña, que vai acabar o tempo. Dale aí rápido. Como te ves tú? Como te ves? Eu véxome para outros 600 máis. A Silvia ten bo aguante. Compañeiros, pois xa vedes, vamos incluso trasladarvos un pouco o sonido destas texeiras. Veña que vemos en directo na Hora Galega este novo récord mundial da gran tapa de polvo que temos aí no Carballiño. Quedan 30 segundos, señoras e señores. Atención, atención, ya estamos en... Dio Speaker, 500 kilos, quedan 100 kilos por cortar. Estamos chegando ao límite do récord, estamos ahora ás 8:13, debemos estar xa rematando. Compañeiros, 15 anos de récord, hubo un ano que yo quitou Bilbao, a verdade é que no mesmo ano xa o recuperaron enseguida. E a verdade é que aquí os pulpeiros e pulpeiras de Arcos, de Carballiño non poden ser, bueno, son os mellores, os escollidos para este récord ano tras ano. Xa vedes que a táboa de 5,5 metros de diámetro, que hai fincas máis pequenas en Galicia, pois xa está case repleta ao completo e estamos pendentes de saber se este récord se cumple finalmente. Están dando as últimas talladas, erguen as mans, Fran, mira como están erguendo as mans. Estamos chegando, sí. Confírmase. Aí vamos. Confirmamos que o récord está máis que cumplido. Un ano máis aquí en Carballiño. 600 kilos de polvo, como non pode ser de outro xeito. Ahora a condimentar, 50 litros de aceite, 7 kilos de sal. Isto é unha maravilla. E ahora hai que catalo. Ese é o seguinte paso, compañeiros. Bueno, récord unha vez máis cumprido, récord cumprido, aí tedes ese, voulle chamar tapón. Tapón. Home, que iso é unha tapa criminal. Aparte non, o tamaño importa, ás veces, outras veces non tanto, porque además aquí hai tamaño e calidade, aínda por. Así que case nada, señoras e señores.